dúas marcas excepcionais para a súa xuventude, como son 1.48 nos 800 metros e 3.40 igualmente nos 1.500. O atleta especialista en triplo salto, que tamén foi campeón de España local, Alfonso Palomares, que tamén posúe o récord galego con 16.08, Belén Toimil, atleta tamén que surdiu justamente dese gran centro galego de tecnificación dependente da Xunta de Galicia, tomará parte no lanzamento de peso, e unha muller que tamén posúe o récord de Galicia con máis de 17.20 en aire libre nesta especialidade. Por suposto tamén atleta orensana do Barco de Valdeorras, Leticia Gil, que posúe o récord galego de pista cuberta e mesmo tamén de aire libre, e tamén aspira nesta instalación a superar este récord indoor. Atletas, por exemplo, como Paula Iglesias, Leticia Fernández, Raquel Meaños, actual campeona de España juvenil de 800 metros, Esther Navarrete nos 3.000 metros, a local Beatriz Vitevi buscando subir cada vez máis no concurso de salto con pértiga, ou, por exemplo, os actuais recordman e recordwoman de Galicia de 60 metros valados, como son Teresa Miguélez e Miguel Pérez.